O mes de novembro pecha con datos negativos para o desemprego. Na provincia de Pontevedra, o número de persoas que buscan traballo e non atopan sitúase nas 74.475. Son 174 persoas máis que un mes antes, o que o mesmo un 0,47% máis que en outubro. Visto doutro xeito, os datos coñecidos hoxe son positivos, pero en relación co mes de novembro do ano 2016. Nesta comparativa interanual, o paro descendeu na provincia de Pontevedra nalgo máis dun 8%. Sexa como for, a Ría de Arousa segue a estar entre as zonas máis prexudicadas. No mes de setembro sumáronse ás listas do paro no Barbanza 567 persoas e no Salnés 1.792 parados en só 3 meses. Na Rúa, este lixeiro ascenso do desemprego con respecto ao mes de outubro non sorprende. A maioría dos enquisados tamén agoiran un incremento da contratación de cara ao Nadal, unha época de moito consumo caracterizada tamén pola temporalidade dos contratos. Pienso que sempre cuando son vacaciones y cosas extras, como Navidad y todo, siempre cogen a gente. Eso no quiere decir que sigan trabajando, que después no vayan al paro. Sempre se recupera un pouquiño coa campaña de Navidad, ¿no? Pero, bueno, non moito, e tamén será unha recuperación curta e que volverán a estar igual a partir de enero en adelante. Me recuperarase, pero algo puntual, como sempre. Cando pasen estas datas, volverá aos índices normais de sempre. Non creo que sea os datos que se recollen nestas datas, tanto no Brán como nas festas de Nadal, son algo puntual. Outros ata ben complicada a campaña de Nadal. Creo que vai estar moi pesimista. Me dá que sí, porque non vexo boa perspectiva. Hai moita xente sin traballo. No conxunto de Galicia, o paro subiu un 0,68% no mes de novembro, cun total de 1.272 persoas anotadas, o que sitúa a cifra de persoas rexistradas que buscan emprego en 187.175.